Bueno, chicos, bos días, como estades? Moi ben. Grazas por recibirnos aquí no IES Maruxa Maio de Ordes. A vos por vir. Estades de exámenes, aquí estades mezclados terceiro e cuarto da ESO, 14 e 15 anos, Lorena, Nico, Martina e Alma. Difícil non equivocarse. Vos sabedes o que está pasando en Australia estes días? Sí, estamos algo enterados do tema. Contanos, Alma, a ver, ti que sabes? Sei que a partir de onte prohibiron as redes sociais para rapaces menores de 16 anos. Todos de acordo? Sí. Estades... E sabedes algo máis de como está reaccionando un pouco o país ali? No, eso sí que Os non vi, rapaces están algo descontentos porque non ven normal que teñan as mesmas obrigas rapaces de 16 anos que rapaces de 11 anos. Claro. O sea, que teñan... Que hai rapaces que, en plan, os de 16 anos, obviamente son máis maduros que os de 11, e non ven normal que teñan as mesmas obrigas. Claro, o que sucedeu é que, de repente, desde o día 10, todos aqueles que teñen menos de 16 quedaron, imos aí da teoría, despois do que pasou falaremos, pero quedaron sin redes sociais. Sí. Lorena, que? Ti, cansa nos tes? 14. Ti pensa que mañán, por exemplo, se che apagan as redes sociais, que pensarías? Non me parecería ben, a verdad. Por Porque eu non é que as use moitísimo, pero sí que as uso porque me entreteño, falo con xente e incluso faz amigos por elas. Entonces, é como quitarche algo que podes facer no teu tempo libre. Non me gustaría. Nico, mañán se apagan as redes, que? Que pasa na túa cabeza? pasaría mal, porque todo o tempo así libre non tería nada que facer. Como di ela, así que sirven para conocer xente e entreterse. Ti que dis, Martina? Eu estou totalmente de acordo con eles dous, sería como algo un pouco sorprendente, non? Porque, a ver, o uso das redes sociais é algo que temos moi implementado nas nosas rutinas, e pois que se desconecten así un día para outro, pois desconcertaría, porque é unha forma de estar como conectado ao que pasa no mundo. Ti pensas o mismo, non, Alma? Vas por aí. Sí. Ti quedarías moi desamparada de comunicacións, do Sí, teu eu entretemento? quedaría desamparada, pero, a ver, tamén penso que hai moitos rapaces e rapaces que pasan moitísimas horas con elas. E penso que moderar o uso estaría ben, pero eliminalas por completo non, para nada. Moderar o uso? Sí. Vos como vedes, Nico? Sí, porque sí que é verdad que a veces, días que non tens que facer nada, ao mellor botas 10 horas coas redes sociales. Eso eu vexo excesivo, porque non che fai ben nin a ti, nin faz cousas boas para o resto, porque acabas facendo algunha cousa mala, sí ou sí. Unha cousa mala? Sí. Sí, Algúna como vez que? pasaste falando con alguén, se non tes un bo día, por exemplo, ou pos algo que te perjudica a ti, ou mandas algo que perjudica a alguén, ou algo así. Vos usades moito, Lorena, por exemplo, ti cantas horas dirías que usas as redes? Eu xa vou ser a primeira a confesar, eu muchísimo. Especialmente TikTok. Teño que poñer un límite ou uso TikTok, por exemplo. Entón, ti cantas horas dirías que usas as redes, máis ou menos? 2 ou 3 como moito. Sí? Sí. Boa, Nico, máis. Depende, entre semanas sí que non Claro, moito. entre semanas. Si temos exámenes, ao mellor, incluso as uso unha hora ou así, pero os fines sí que ao mellor pasaste un pouco máis, 6 horas ou máis, pode que as use. E ti? Sí, por aí tamén. Contra as 6? Sí, sí, 5. E ti, Martina? Eu depende, pois, deso, dos exámenes, de se estamos entre semana ou en fin de semana, pero non sube de 5 horas, porque como que teño moi regulado eso. Guau, 6 horas, 5 horas, co móvil? Sí, porque, a ver, entre que ves series ou falas ca xente ou ves vídeos ou... Incluso podemos usar o móvil para estudar tamén, non ten que ser Bueno, só... claro. Sí, eso é verdade. Entonces, eso tamén sube o tempo. Pero sí. E na casa tendes aí algún reproche Sí, de meus pais, pais. de maiores? Sí. Sí, cando teño que estudar, que sempre me din que deixo o móvil, cando acabo, collo e dime, ponte a estudiar, deixa o móvil outra vez. Sí, eso sempre. E ti? Sí. Hai os pais, notades que están preocupados un pouco porque
non sei se é un corte xeneracional, que claro, eles non tuveron móvil como a vos tan pronto, nin redes sociais, nin internet, pero notades que a súa preocupación é porque vos distraen, pensan? Ou porque pode haber algo malo nas redes para Non, vos? eu creo que é porque pensan que centrámonos máis a veces en estar co móvil que en estudiar Ok, ou que en salir a relacionarse cos amigos ou calquer cousa. vale. Cantas redes sociais tendes, Martina? Eu teño Instagram, TikTok, non sei se Pinterest se considera unha rede social. Sí. Bueno, é iso, basicamente. Vale. Instagram, TikTok, Pinterest... Xa está. Eu Instagram e TikTok. E ti, Lorena? Instagram, TikTok, Pinterest, YouTube conta. Non, é máis ben un reproductor de contidos, aínda que hai comentarios, etc. Pois é eso. E cal dides que é a favorita na vosa idade, a que máis usa a xente da vosa xeración? Instagram. Instagram, sí. Sí. Sí? Sí, a xente usa moito para falar con Sí, exacto. a xente. Porque en TikTok non é tanto de falar, é máis ver vídeos, é pasar o tempo. Claro. Tamén se pode falar, pero en Instagram é exclusivamente falar e conocer xente, e por eso moita xente usa. Claro, pero Insta non se fixo para falar. No, démoslle Pero é máis a utilidade que se lle dá normalmente. Claro, vos o que máis valorades das redes é conectarvos con xente que conocedes e que non conocedes, máis Sí. que subir Claro. contidos. Sí, Sí, porque subir non... subir e ver non contidos. uso eu para subir. A ver, en TikTok sí que hai cousas máis entretenidas, pero por exemplo en Instagram os contidos que ves son fotos de xente que moitas veces non entreteñen nada, úsase máis ben para falar, para pasar o tempo falando con xente. Vale. Ainda así, TikTok e Instagram cada vez parecense máis. Sí. Porque Sí. Instagram agora tamén ten os Reels, ten vídeos... TikTok agora falase máis por el. En Instagram pasa un pouco que se ven así, bueno, en TikTok tamén depende do contido, pero vemos que igual é máis amplo. En Instagram vese moita vida perfecta, non? Non credes? Ah, Sí. sí, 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 sí. Sí. Está moi idealizado Sí, sí. o de ter unha vida de influencer. Exacto. Sí, de influencer, de estar sempre no sitio perfecto, Sí, o tener look subir unha foto perfecto, perfecta. a comida Sí. perfecta. Aí crees que hai un pouco de postureo? Sí. Sí, Sí, legal, moitísimo. sí, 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 sí. Moitísimo. En TikTok sí que hai xente que enseña máis como é, pero en Instagram casi nadie. A maioría cando sube unha foto é cando está perfecta, cando se ve perfecta está nun sitio bo. Non a subes un día calquera. E algunha vez tuvestes algún disgusto nas redes sociais, no voso uso? No. Pero notastes algún peligro, xente que vos falou que non viña a cuento, xente que vos sí, falou eso, mal? Eso pasa, que a xente falache, pero Non Non sei, contestas non e lle non xa está. contestas e xa está exactamente. Sí, sí, eso sí que pasa. Martina, pasouche? No. Pero sabedes que hai xente que da vosa edad que realmente entra en terrenos peligrosos, porque nas redes sociais hai contido violento, hai xente que tamén, incluso xente maior de edad, que ten comportamentos que non ven a cuento. Sabedes, non hai que decir quen, pero do voso entorno aquí do instituto ou do pueblo, xente que tuve algún problema con alguén polas redes? Sí. Sí, sí. Houve moitas veces fotos filtradas ou cousas que non se tiñan que ver, e así que houve problemas de ter que vir a Guardia Civil ao instituto ou cousas así. E como vendes isto? É como salir un pouco do que son a comunicación e as redes, Porque non? úsala para comunicarte con xente, pero non para ter problemas. E se ti lle mandas algo a alguén, ti tens que elegir a quen mandarlle, non a elegir el. Ok. O sea, entendo que estamos falando de imaxes que iban, Sí. me dá igual do tipo que sean, iban a unha persoa e se expuseron nas redes, sí. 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 Empezou a O- difundirse Exactamente. por todo. Ostras, e eso, claro, quen o fai, vos, como sociedade que sodes, entendedes que alguén faga iso para dañar a outra persoa? Pero tampouco Pero é só... tampouco entendo a persoa, en plan, Que se a manda. é unha foto íntima ou algo así, non entendo a persoa que a manda tampouco. Porque ten que saber tamén os riesgos que pode ter Claro, esa foto. claro. Claro, que es que somos confiados nese Sí, sentido. sí, Sí. moitas veces demais. Claro, bueno, que ti, se estás falando con alguén que confías, o último que pensas é niso, non? Xa, pero a veces non se pode mandar esas cousas. Además non é só a primeira persona que a filtra e o resto, porque ao mellor unha persona manda ya unha, e esa unha é a que lle manda a outra, e así todo o tempo. Vos vos acordades a que edad tiñades cando tuvestes as primeiras redes sociales? Eu Instagram aos 13, e o resto non Eu sei. aos 12 ou 11. pero aí non se 13 usaba. tamén.
Eu cando entrei ao instituto, pero non era como un uso así xa tan... Claro, Exacto, cando se exactamente. empecé a ter casi nas usaba, tiñas Exactamente. de decoración. Bueno, eu tiña, non me acordo moi ben, pero máis de 20 anos, segurísimo. Máis cerca de 25, posiblemente. Tendo en conta que a miña... Eu teño máis de 40, como é obvio, a miña generación tuvo internet en torno aos 16, en poucas casas, aos 17, e nós éramos adultos cando tuvemos redes sociais. Vos crees que os adultos, que somos adultos agora, vos xulgamos polo vosso uso nas redes? Sí, porque como vos non estuvestes, esas cousas, pois faisevos máis raro vernos de edades tan tempranas usándoas. Ves así, Alma? Sí. Martina, xulgamos os maiores que non entendemos o voso mundo? Sí, porque o dito, non, é algo que vos non tiñades implementado e pois ahora é algo moi normal. E pois Claro, nós raro. xa nacemos con el. Sí. Entonces, É o voso mundo de comunicación, non? Sí. Vos que crees que é o peor das redes sociales? Adicción. claro. Eu penso que a adicción que trae. No, e tamén que a veces hai discusións tontas, porque solamente polas redes e cousas así, formanse problemas por elas, entre persoas que antes se levaban ben. Pero por que discuten? Por que tipo de discusións dirías? Pois por moitas, se alguén, por exemplo, se un amigo teu a veces fala con unha persona que ti non queres que fale e di algunha cousa túa que ti non queres que diga, pois moitas veces formanse problemas aí. E que credes que é o, Lorena, que é o mellor das redes sociales? Pois que podes facer basicamente de todo con elas. Podes estar na cama tirado e estar vendo vídeos, podes estar tranquilamente falando con alguén ou sempre. E ti? Pois ao contenido, que aínda que sí que é verdade que hai moito contenido que é inservible, outro pois é aportar pois información valiosa. Eso. Eu penso que entretennos e podemos coñecer a xente. Eu tamén penso mismo que podes conocer a xente a máis en ratos libres que non sabes o que facer ou por si queres salir con algún amigo que te podes comunicar con el mediante as redes cando estás buscando, non tens que decir un punto de encontro exacto. Todo este tema de Australia empezou por varios casos que houve moi graves. Un deles foi o dunha chica de 14 anos que se suicidou. Investigando que sucedera, esta chica se descubriu que tiña unha dinámica, digamos, de búsqueda nas redes que tiña que ver cun contido que se chamaba cales son as calorías mínimas que teño que consumir para sobrevivir. É dicir, é unha persona que obviamente con esta distancia do que tiña un TCA, entonces, bueno, digamos que entrou nunha dinámica complicada. Vos conocedes algún caso, algunha persoa que tuvera problemas? Sí, pero non chegados a tal punto, pero sí que moitas veces por ver a xente tan, como dixeches antes, tan perfecta, con vías tan perfectas, queres ter túa vida así. Ainda que non se pode, ti inténtalo, e ao final acabas mal. Estades de acordo con isto? Sí. Que hai como contidos que parece que nos envolven a como ter unha vida fit, como ter un mellor corpo. Bueno, en moitos sentidos, como ser mellores. E vos sentides aí que hai como unha presión sobre como debemos ser. Sí. Sí. E cal é o contido que máis vos gusta ver? Eu teño un algoritmo que é loquísimo, Non sei, sáleme de todo. Eu calquera vídeo que me faga gracia. Sí, así de humor ou que... Sí. Ou de xente preparándose para salir ou... Sí. O Get Ready With Me. Sí. Yes. De maquillajes, de outfits e tal. E ti? A min tamén me gusta moito ver contidos sobre películas de xente pois, que fai recomendacións e todo isto. A min gusta moito. Sí, está moi ben os dos libros tamén. E ti, Alma, que o que A máis... min gusta ver moitos influencers, a roupa que compran e así. E vos así no vosso entorno? Tendes creadores de contido? Dicíades que vos non creades contido. Entendo que subides fotos de vez en cando, pero conocedes... Ou sí, sodes creadores de contido. No. Ui, vexo aquí caras.
Pero no vosso entorno, tanto aquí no instituto como fora, hai creadores de contido da vosa idade, de 14, de 15, de 13? Eu sei de algún de Coruña que sí, pero de Ordes non. No, sí, de Ordes, algún rapaz, pero de vídeos, por exemplo, de montar na bicicleta ou cousas así. Lorena sabe tamén. Sí. Imos acabar, pero quería preguntarvos, falamos de cousas moi guais das redes e cousas que son moi graves. Vos, se vos pasa algo nas redes, se alguén vos acosara, se alguén difundía fotos vosas, se un maior ou non maior vos fixera comentarios non apropiados, crees que teríades forma de denuncialo? Acudiríades a un adulto na familia, no instituto, ou terías empatizades ca xente que non é capaz de contar o que lle pasa? A quen lle contaríades? Eu entendo os que non o din, porque sí que é difícil que se che pasa algunha cousa, ti mandas algo que non queres que vexa casi nadie, pois tampouco queres que o vexan teus pais, por exemplo. Dis, por exemplo, se é unha foto que non se debería No, difundir. sí, máis cousas, o sea, que ao mellor escribeche a alguén, ameázate ou calquer cousa, tamén é difícil decirlle a teus pais. Sí, por qué? Pois porque moitas veces tes como medo, non sabes como decilo, e pensas que se lle dis a teus pais, pois que vai acabar facéndoche algo malo. Ah, vale, vale. Vale, non é... O sea, máis por si eso podría ter consecuencias. Sí. E ti, Lorena, sentiríaste forte ou empatizas ca xente que en tantas, incluso en abusos tamén, no cara a cara, moita xente incapaz de decilo? Eu penso que sí que o diría porque senón pode acabar chegando algo peor. Decilo mellor frena o antes. Entonces, axúdache a que non che pase nada máis con esa persona. Martina? Eu sí que empatizo coas persoas que non o dan contado porque é algo duro e tamén personal, entonces pois, pode ser bastante difícil. Pero eu creo que sí que o contaría porque o dito pode chegar a ser algo peor. Entonces, acabalo canto antes. Alma? Eu opino máis ou menos o mesmo, pero sí que o diría. Sí, porque aínda que podería dar vergoña ou calquera cousa, é importante decir estas cousas. Queredes mandarlle para despedirnos un mensaxe aos maiores? Un mensaxe sobre non nos xulguedes tanto, ou xulgádenos máis. Que nos diría? Vos que vivides con maiores sempre no vosso entorno, que nos diríades? Que non se centrasen tanto en que cando nos sale algo mal ou un examen ou calquer cousa que sempre se lle bota a culpa a estar co teléfono e simplemente a veces hai cousas que non entendes ou que non é todo por estar co teléfono. Exactamente, que non é todo polas redes sociais, nin polas horas de teléfono, nin... A ver, que ao mellor hai cousas que sí, que hai que estar máis centrados, e sí, pero non é todo culpa do teléfono. Que confíen, porque, a ver, non sabemos onde nos metemos, máis ou menos. Lorena? E que non son tan malas como eles pensan, porque nos disfrutamos usándoas. Moitas gracias. A ti. Sorte non se di. Traballo, pero que vaya ben nos exames. Moitas Vale. gracias. Grazas, chicos, un placer. Un placer.